Boas estresadas, somos Santi e Alberto e voltamos unha vez máis con esa sección Non se estrese. Neste vídeo imos a falar do bullying e darvos uns tips sobre como poder afrontalo. O bullying é un maltrato que se dá a propósito de forma continuada por parte dunha persoa que agrede a unha persoa que é a víctima. Hai moitos tipos de bullying. Todo o mundo os coñecemos. Van desde os insultos, as humillacións, o illamento, hasta os máis comuns e os máis coñecidos, que son as palizas. Neste vídeo imos a falar do bullying, o ciberbullying e os actores implicados. Co chegada de internet e das redes sociales, o bullying xa non só é un maltrato que se sufre no cole ou nas particulares. É un maltrato que se sufre 24/7 porque podes chegar a casa e ver os teus vídeos da malleira do día espallados por todo o mundo. Sí, literalmente, por todo o mundo. Incluso pode haber memes, xente meténdose contigo por grupos de WhatsApp, vídeos de TikTok, etc. Aquí xa pasamos do bullying a ciberbullying. Por qué? Porque xa non só se dá nun sitio particular, sino que se dá tamén dentro da rede, en internet. Vale, cantas persoas interveñen no bullying e no ciberbullying? Bueno, pois tedes que saber que son tres. Un, as víctimas. Son persoas que teñen algunha diferenza que non se considera normal que as distinga do resto. Dúas, quen acosa suele ocupar un rol de líder, ten baixa autoestima e cero empatía co resto. 3. As persoas observadoras son aquelas que non fan nada por atallalo. É dicir, pode ir desde compañeros e compañeiras ata o profesorado que simplemente non denuncian. Todo isto fai que a persoa que sufre se vaya consumindo pouco a pouco, incluso chegando ao suicidio. Ata aquí a primeira parte do vídeo sobre bullying. Esperamos que aprendesedes moito e vemos para a próxima. Chao.